quilómetros solidarios para frear os efectos do COVID. E a mellor idea que encontramos é combinar o deporte, que é aquilo que máis nos gusta, pois coa solidaridade. O Club de Atletismo Ría de Foz reuniu o pasado 5 de abril entre as 8 da mañá e as 8 do serán a máis de 200 persoas nos seus domicilios para correr por quilos de alimentos, desde as súas bicis estáticas, cintas ou nos seus balcóns. Foron 905 quilómetros os que demos percorrido entre todos e todas. Quilómetros transformados en 905 kilos de comida para doar o Banco de Alimentos de Foz. Intentamos comprar produtos de higiene para os máis pequenos, cueiros, e logo tamén dicíanos que alimentos pois máis demandados, como por exemplo todo tipo de alimentos necesarios para facer un almorzo, e tamén moita pasta, tomate, legumes, que dentro dos consellos que nos deron desde os servicios sociais de Foz, pois dotalo o mellor posible. O éxito da iniciativa sorprendeu o Club Mariñao. A sorpresa foi aínda máis grande cando nos empezaron a chegar tamén correos de galegos expatriados pois en Francia, e incluso un correo que nos chamou moita atención dunha galega en Sudáfrica que estaba en labor humanitaria, que se enterou polas redes da nosa iniciativa e que tamén quixo sumarse. Solidaridade e deporte. E se algo tiñamos claro é que non queríamos que ninguén quedase polo camiño. Para chegar á meta nesta pandemia, xuntos e xuntas.